Hola, ¿qué tal, Miguel? Muy buenas. Pepe Torrente para la cadena COPE. Bueno, ¿cómo está el equipo en el momento decisivo? Además, dependéis de vosotros mismos después de lo pasado en la última jornada. ¿Cómo está la gente? Bueno, pois a verdade que están contentos, están concienciados. Creo que chegar ao tramo final de Liga con ventaxa para nós é unha certa tranquilidade. Creo que despois do partido do Celta fixemos esa semana un moi bo traballo cos rapaces, sobre todo de concienciar de que a Liga todavía era posible, ¿no? Porque, bueno, creo que en ese partido contra o Celta fixemos as suficientes ocasións como para poder haber empatado o partido ou ganado. E bueno, froito deso foi o partido que fixemos a Santander. Creo que o equipo estuvo moi ben, competiu moi ben. E para esta semana exactamente o mismo. Oviedo, un equipo que na segunda volta está sendo o terceiro mellor equipo e bueno, con ilusión. ¿Qué partido te esperas? Un poco, porque vosotros, digamos, más exigencia, en el sentido de que os estáis jugando más, pero también el rival es buen equipo. Sí, a ver, Oviedo creo que non nos vai a sorprender. Con este adestrador leva xogando sempre un 4-4-2. Eles é certo que na segunda volta recuperaron xogadores e ficharon un xogador en medio campo importante para eles e o delanteiro Jaime Coballes, que está facendo unha gran segunda volta. E eles, bueno, supoño que estarán pelexando por ese terceiro posto co Sporting de Xixón, que ao final é rivalidade e para eles é importante, non? Bueno, sí que espero non un equipo ao mellor presionante, sí que un equipo máis metido atrás e que nos xogue un pouco a contra, pero sí que creo que, a diferencia do día do Celta, en este partido, como se suele decir, e penso que non é un tópico, creo que se debe de notar para ben quen se xoga algo, no? En ese caso, o traballo máis importante noso é que os rapaces nosos estén liberados desa tensión mala e sean capaces de facer o fútbol que estamos facendo nestas últimas jornadas. ¿Qué tal, Miguel? Moi boas, Adrián, Cadena Ser. Bueno, non sei se un partido de temporada, pero apunta a super trascendental, ¿no? Por la importancia do momento, por xogar en casa. Non sei si como ves eso que suena tan, no, a bombo e platillo, trascendental, final, etcétera. Pois si é trascendental e é final, é unha gran noticia, porque sería señal de que nós ganamos e o Celta perde. Eu plantésome como unha semana máis de competición, traballando os conceptos que normalmente xa traballamos e as peculiaridades co rival, no? En este caso, xa che digo, si fose trascendental, si fose final, é boa señal porque ganaríamos a Liga, pero estamos preparados para competir o partido sin saber o resultado do Celta, aínda que isto é complexo, porque o día do Racing tamén o intentei e foi imposible, no? Pero bueno, sí que é certo que o día do Racing o Celta xogaba unha hora antes e esta vez xogando a mesma hora os rapaces teñen que estar centrados no noso partido. E espero que, como o día do Racing, teñan a resposta que tuveron, porque creo que foron capaces de, nunha segunda parte igualada, de marcar un gol moi bo a nivel colectivo e iso que me deixa tranquilo, no? Que os chavales están entrenando ben e están competindo ben, porque o día do Celta, insisto e recalco que creo que mereceron moito máis e que a gran actuación do porteiro do Celta lles salvou de un empate como mínimo, senón da derrota. Prohibidos transistores, prohibido... O sea, estás preparado para outra carreira como esa que foi viral, que fixeches ali en Cantabria? Creo que xa está, ¿no? Porque, bueno, sí que non pensei que iba a ter a trascendencia que tuvo, pero, bueno, o único que demostra a carreira é que o equipo está en plena forma e o adestrador tamén.